porque hoxe imos a falar, Héctor, de que, ollo coidado, porque hai xente que lle ten alerxia ao frío, pero alerxia de verdade. Alerxia, claro, máis alá dese de a min o frío non me gusta ou o frío me gusta ou séntame mal ou non me atopo ben. Máis alá deso ou do risco de enfermar, máis alá deso hai xente que ten realmente alerxia ao frío. Hai que hai xente que ten alerxia aos cacahuetes ou alerxia ao peixe, pois alerxia ao frío é que realmente é un problema de saúde moi importante e tamén descoñecido. Héctor, como podemos saber a xente da casa se somos alérxicos ao frío ou é simplemente que somos frioleiros e xa está? Pois mira, o test que facemos na consulta de alerxias podeno facer na casa directamente se teñen, simplemente necesitan un cubito de xeo. Así que agora mesmo, se alguén ten dúbidas de se ten esa alerxia ao frío ou non, tan sinxelo como coller un cubito de xeo, metémolo, ese cubito de xeo metémolo nunha bolsiña, protexémolo cun plástico, protexémolo con algo para non poñelo directamente sobre a pel, e que imos facer? Coller este cubito de xeo e pousalo directamente na pel, aquí no antebrazo. Deixámolo aí un pouquiño, uns minutos, e que imos ver? Bueno, pois imos ver unha reacción que se vai producir xusto aí onde puxemos ese cubito de xeo. Vemos que esta zona da pel, eu teño a ver porque non teño alerxia ao frío, pero esta zona vai se poñer vermella, inflamada, vai empezar a picar, todo isto en cuestión de minutos. Non fai falla moito tempo, creo, simplemente... Héctor, que de feito temos unha fotografía que podemos ver que sería, digamos, o resultado de alguén que faga este test, que deixe pasar eses minutos e como se lle poría ese brazo. Aí o temos, así, tal cual, directamente collemos o cubito, pousámolo aí, simplemente nada, un minuto ou 30 segundos ás veces é suficiente e veríamos unha imaxe como esta que temos agora mesmo en pantalla, na que vemos esa zona vermella, inflamada, con picor, pois eso, así unha manchiña redondeada que aparece, xa che digo, o momento, pousando simplemente ese cubito, protexido, ímolo poñer protexido, non directamente sobre a pel, e aparecería eso que temos en pantalla agora mesmo. É un pouco o xeito caseiro de saber... Pero moi ben, moi doado de facer na casa. E de feito, na consulta de alerxias é o que facemos, coller un cubito de xeo e pousalo na pel directamente e observar. Ou outro alérxeno. Exactamente igual. Pero unha cousa, Héctor, canta xente sofre alerxia ao frío? Está cuantificado? Sí, pois mira, realmente non é moi habitual. Sí que é certo que é unha alerxia pouco común e precisamente como é pouco común, o diagnóstico non é moi rápido e moitas veces a xente o ten, pero non sabe que o ten. Mais ou menos, algo menos de un 1% da poboación. Eso sí, Rocío, sinto moito, o dobre de mulleres que de homes. Que raro que estemos nós no hallo. O dobre de mulleres que de homes e sobre todo mulleres de menos de 30 anos. Así que podes estar aí sufrindo... Non, eu xa non, por desgraza xa pasamos ese Rubicón, hai tempo, xa nada. Pero sí, é digamos o paciente tipo muller e menor de 30 anos, así que na casa podemos facer este... Hai algún factor xenético, hereditario, que fomente esta alerxia? Claro, de onde ven, non? Bueno, pois sí é certo que hai un factor hereditario, podémola ter por ese factor hereditario, podémola ter ás veces tamén por un factor autoinmune, unha enfermidade autoinmune que temos e que se acaba complicando con esta alerxia ao frío tamén, ou incluso ás veces simplemente pois porque temos esa alerxia, como podémola ter os ácaros do po ou a calqueira cousa, e as nosas células da pel liberan histamina, e entón prodúcese esa reacción alérxica. E como diferenciala de outras afeccións á pel como a dermatite atópica, por exemplo? Claro, é bastante habitual, si que a xente confunde dermatite con eso, así que fixemos este cadro que temos aquí para verlo realmente moito máis sinxelo. No caso da urticaria por frío nunca van a aparecer ampolas, simplemente a pel vai se poñer vermella, un pouquiño sobrelevada e vai picar. É clásico ese picor, esa inflamación, ese envermellecemento. Sin embargo, na dermatite atópica moitas veces si aparecen esas pequenas ampoliñas cheas de líquido. Logo, ese proído, ese picor na pel vai aparecer nos dous casos, a pel seca, escamada, é moi típica da dermatite atópica, non desta alerxia ao frío, e logo as zonas tamén. Isto é importante porque a dermatite atópica adoita especialmente, gusta lle aparecer nos cóbados, nos xeonllos, por detrás dos xeonllos tamén, no pescozo, é onde adoita aparecer ese problema. Onde aparece a urticaria por frío? Nas zonas expostas ao frío. Directamente. Se eu salgo á calle, fai moito frío e non levo unhas luvas, aparece nas mans. Que aparece na cara porque non a tapei. Ou seja, realmente nesas zonas expostas ao frío. E como previla, Héctor? Pois mira, realmente o primeiro que se pode ocurrir é taparse, poñermos aquí roupa de abrigo. Non imitar a Toño, non? Basicamente. Non facer eso. Ademais, eso que fixo Toño, tendo alerxia ao frío, é moi perigoso. Por qué? Porque de repente hai unha diferenza de temperatura moi brusca. E ademais pensa que dicimos que as áreas afectadas son as que se expoñen ao frío. Se ti faz esa inmersión en auga fría... Sobre todo río, porque víamos outro día no mar, pero claro, no mar non sacaban esas temperaturas tan baixas. Non é tan baixa, pero meterse de golpe nesa temperatura
tan baixa pode ser suficiente para ter incluso un shock anafiláctico se somos alérxicos. Pero ollo, porque alguén pode pensar que a alerxia ao frío é algo propio do inverno. No verán tamén se sofre esta alerxia ao frío. Como? Por culpa dos aires acondicionados, por esa diferencia brusca de temperatura. Pero que estamos vendo imaxe moi tremenda, así como se pon a pel dun alérxico frío. Así é como se lle pon a pel, vemos que leva manga curta, probablemente foi no verán que directamente entrou nun sitio onde o aire acondicionado estaba baixo, esa diferenza brusca de temperatura fai que a pel empeza a picar, se inflame, se poña vermella, así que ollo con eses cambios. Pero ollo incluso tamén co que comemos e bebemos. ¿Sí? Porque unha bebida con cubitos de xeo, o mesmo un xelado que te apetece no verán, ese xelado fresquiño, se temos alerxia ao frío, ese frío tan intenso pode provocarnos tamén esa reacción alérxica. Así que realmente é unha alerxia complicada, non é moi habitual, é ás veces moi descoñecida, pero que se dá tanto no inverno como no verán, sempre que hai esa diferenza de temperatura e, sobre todo, esa temperatura tan baixa. Pois fíxate, este tema suscita curiosidade, porque dime que temos algunha consultiña para ti sobre isto, así que imos ver que che preguntan, querido Héctor. Cada vez que bebo algo moi frío, noto meus beizos hinchados. Trátase dunha reacción alérxica? Podería ser ou non, claro, realmente simplemente que lle hinchen os beizos pode ser simplemente por esa diferenza de temperatura, porque a pel dos beizos realmente non ten unha protección como ten outra pel, entón está moi exposta e pode aparecer eso, pero realmente cando é alerxia ao frío, realmente non aparece só nos beizos, senón que é unha reacción máis sistémica. Eu penso que non debería ser que eso. Non ten nada que ver. Máis consultillas, creo que sí. A ver, teño alerxia ao frío, anda, e o mes que ven teño que pasar polo quirófano. Debo avisar? Pois é curioso, porque claro, dices, vou pasar por quirófano, que ten que ver o frío co quirófano? No quirófano fai moito frío. En todos os quirófanos a temperatura é baixa e ten que ser así realmente para que non proliferen as bacterias e para manter esta esterilidade dentro do quirófano. Que o que ocorre? Que se vai ter que operar, o que podemos facer é esa transición ao quirófano dun xeito gradual, para que non exista esa diferencia de temperatura tan elevada. Sempre hai que avisar das alerxias, sempre, aínda que sexa, bueno, pero isto non é unha alerxia alimentaria, non é unha alerxia a un medicamento, a un fármaco que me van poñer, dá igual, sempre que vayamos ao médico hai que avisar das alerxias, porque incluso ás veces, para algunhas terapias, temos que poñer por vea soros fríos. Claro, igual que temos soros quentes, tamén temos soros fríos. Entón, se houbera que poñerlle un soro frío, pode ter unha reacción anafiláctica. Así que sempre avisar das alerxias. Pois sí, porque a verdade é que impresiona, as imaxes dos alérxicos ao frío. Creo que hai algunha consultiña máis para ti. Imos vela. Os parches de calor poden axudarme a evitar a reacción alérxica? Pois, dende logo que sí. É unha forma, ademais, de abrigarse, igual que nos abrigamos de outro xeito, pois para evitar, estamos nun sitio quentiño, saímos fora, na rúa, que hai 2, 3, veíamos agora esas temperaturas tan baixas que nos comentaba Bernardo. Saímos á rúa neses casos, o feito de ir ben abrigados ou levar eses parches de calor, pois van nos axudar a manter esa temperatura e que esa transición sea máis lenta. Bueno, pois fantástico. Dime que imos co última consultiña sobre este tema do frío. Teño que temperar a medicación que gardo na neveira se son alérxico ao frío? Como fían, Claro, moi importante, ao final cada un leva o seu, porque é certo que hai moitos xarabes que hai que gradar na neveira, incluso ás veces colirios tamén, que hai que telos aí na neveira. Que o problema que hai? Que claro, se tomamos un xarabe da neveira directamente, ocorre no mesmo que con estes refrescos que tiñamos aquí. De repente, esa diferencia de temperatura vai facer que teñamos esa reacción alérxica. Eso sí, non atemperamos o xarabe enteiro, porque podemos estropealo. Sacamos a dosis que necesitamos, deixámola ali atemperando un pouco e logo xa tomamos. Bueno, pois aclaradísimo todo, moitas grazas, como sempre, querido Héctor.